Unha burla aos afectados. Así cualifica o BNG de Ribeira a resposta recibida por parte do goberno local ante a súa demanda de información sobre as actuacións previstas para acabar coas deficiencias na EDAR. Segundo o informe remitido polo Executivo, a empresa especializada contratada por Aquaes realizou as medicións oportunas durante os meses de maio e xuño. Cos datos obtidos están a realizar un estudo sobre a evolución do sistema do que aínda non se teñen presentado as conclusións, polo que non é posible definir polo momento a solución máis axeitada ao problema das emisións. Sen embargo, co fin de minimizar as molestias, dende o Concello sinalan que en xullo Aquaes adxudicou á empresa Espina Obras Hidráulicas a instalación de sistemas de desodorización nas arquetas e de mellora da capacidade hidráulica dos sifóns. Traballos que comezarán nas próximas semanas unha vez que a Dirección Xeral de Tráfico autorice os cortes requiridos na estrada DP 7307. Tamén continúan pendentes, aínda que xa en trámite para a súa contratación, as melloras na rede de saneamento para evitar verteduras en varios puntos, como o Porto ou a zona dos Mosqueiros. Con respecto aos ruídos emitidos polo tanque de tormentas dos areeiros, o Concello informa que xa se procedeu a cegar a reixa de ventilación dos cadros eléctricos e se instalou un filtro de ruído no sistema de saída do aire, co que se conseguiu unha notable reducción das molestias. Para o BNG estas explicacións son escasas e insuficientes, ademais de chegar un mes tarde, polo que solicitarán unha ampliación en maior concreción na próxima xuntanza da Comisión de Seguimento da EDAR.